11º certame galego de bandas de música que organiza a Federación Galega de Bandas Populares. 11 anos xa, 11 anos triunfais que cristalizan nesta noite nunha edición importante que só vos podedes calibrar. Pero polo de pronto, aínda que pareza demasiado etéreo o tema, xa que a música nos xunta aquí a todos como unha devoción especial para esta fermosísima arte, eu creo que non sobraría darlle un aplauso á música que a fin de contas tanto ben nos ten feito. Bueno, e vou vos pedir outro máis, porque hai unha cuestión. Cando un asume ou empeza a conocer as bandas de música, primeiro, chamalle a atención a interpretación, a presentación, o conxunto, o resultado, e cando un vai entrando en materia e vai vendo que ese conxunto está formado por elementos indispensables, sensibilísimos, entra en que, aínda que sone atópico, son pequenas grandes familias donde todos fan o papel de todos, onde todos son fillos e son pais, onde os rapaces teñen un mérito absoluto pola vocación, pola intensidade do traballo, onde os directivos das asociacións teñen un mérito tremendo que nunca se lle estará pagado polo traballo que fan, onde os directores son pais musicais, pero moito máis que eso, porque teñen que transmitir unha mensaxe de séculos a unhos rapaces moitas veces que están entrando no mundo actual da música. E os pais e as nais que se sacrifican día a día levando os seus fillos aos ensaios, aguantando esperas tremendas, pero, en fin, é que este é un fenómeno colectivo, é un mérito colectivo de pais, de nenos, de profesores, de directivos, de concellos, de todo. Bravo pola música, de verdade. E entón, o aplauso é para todos vos, o conxunto de todos vos. Bueno, e vamos ao que hai que ir, porque seguro que vos non estades aquí para escoitarme a min. Vamos ao que hai que ir. Só unha cuestión final, é dicir, que entre onte hoxe 10 bandas de música, 10 bandas de música con 700, 800, 900 músicos meritorios, músicos e músicas. Non sei se pode decir así, pero para que vexades que teño en conta as cuestións que hai que ter en estes casos. Homes, mulleres, nenos, nenas que participan neste fenómeno común. 900 persoas, ou 800, aínda que foran 10, é unha multitude. 800, 900 persoas é algo digno de ter en conta. E non sei que pasa, pero casi é no sur de Galicia onde aflora máis fortemente, bueno, sempre o sur tuvo fama de musical e entón, a fin de contas, estánse recollendo os froitos de séculos de dedicación á música. E só temos un exemplo na zona de Lugo, na Terra Chá. Eu son chairego e entón ten que notárseme algunha querencia especial dentro da imparcialidade natural. Só hai unha participación chairega e o resto do sur de Galicia. Pois bravo pola música a todos os que nun lugar casi en solitario ou en multitudes facedes posible. Un fenómeno como o de hoxe. Bravo. Imos a coñecer
a decisión do xurado en relación con este certamen que vimos de celebrar e que vaise clausurar dentro un anaquiño. Entón, pedimos ás autoridades presentes que nos acompañen para facer entrega destes premios. No nome da Xunta de Galicia temos dous representantes, Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística. Jacobo Sutil Nesta, que é o director da Axencia Galega de Industrias Culturais. E tendo en conta a territorialidade, está Ovidio Rodeiro, que é o delegado territorial da Xunta de Galicia nas terras da Coruña. E fáltanos o cuarto elemento, no mellor sentido da palabra, o presidente da Asociación Galega de Bandas de Músicas Populares, Armando Morales. Están todos os que son e son todos os que están, porque Armando representa a organización e as outras tres autoridades representan a entidade que fai posible que unha acción como esta vaya adiante en progreso, en axeitado progreso desde o comenzo fai xa 11 edicións. Así que imos a empezar a entrega de premios precisamente polo concurso galego de composición que cumple a súa 10ª edición. E hai que decir que tanto o concurso de composición como o certame galego de bandas de música teñen como xurado a Lorenz Roman, compositor, Ferrer Ferrán, compositor e director, e Juan Durán, compositor, actuando como secretario Iván Estedes Sabucedo, directivo da Federación Galega de Bandas de Músicas Populares. Un aplauso tamén ao xurado que o tuvo moi difícil. Empezamos, pois, polo concurso galego de composición e, como vai pasar cos outros apartados, empezaremos pola sección terceira, logo sección segunda, logo sección primeira. Na sección terceira, o concurso galego de composición, o primeiro premio foi declarado deserto e finalista foi As dúas en punto, a hora da rebeldía, de Lois Pimentel Iglesias, que recolle o seu premio a continuación. Lois Pimentel Iglesias. Faremos sempre unhas pequenas pausas para poder inmortalizar. A fin de contas, as fotografías recollen anacos de tempo, anacos de vida, e temos que guardalas para o futuro. Na segunda categoría, os premiados non poden estar presentes por razóns diversas. O primeiro premio foi para Lendas do Monte Pinto, de Christian Obergid, e finalista a Cova Sumerxida, de Carmen Rodríguez Rodríguez. Se queredes darlle un aplauso a unha ausencia, pois... E na sección primeira, o finalista foi Noite de San Xoán, de Robert Alan Ely, que non pode asistir, pero si está connosco o primeiro premio, coa suite Historia, de Gerardo Israel Quintas Alonso.
Colaborador necesario. Está facto. Pero non me decatei que tiña que vir algo máis elegante, só que non pasa nada. Entrega de premios ás bandas de música. Entón, cando vayamos chamando os premiados, pois poden quedarse no escenario de maneira que teñamos logo un abano dos nosos poderes. Aí estará representado toda a nosa forza musical. Sección terceira. Os concertos celebráronse onte polo serán, pola tarde. Entón, participaban Xove Banda de Valga, Banda Xuvenil da Escola de Música de Meaño, Banda Xuvenil de Vila Tuxe, Banda de Música de Salvaterra de Miño e a Lira de Ribadavia. Por primeira vez integráronse neste concurso as bandas xuvenís formadas por aqueles xovencísimos membros que son ata 20 anos. Nesta primeira categoría, que é a terceira, na sección terceira, dos 5 participantes, 3 eran bandas xuvenís. Entón, imos chamar os seus representantes, así que, en primeiro lugar, recibirá diploma de participación Banda de Música de Salvaterra de Miño. Un representante de Salvaterra para recoller o diploma de participación. A ver, ou se fai derrogar ou non hai ninguén, pero bueno, necesitamos saberlo, senón, digamos que se aplaza esa entrega determinada. Salvaterra, terceira chamada. Nada. Pasamos, pois. O premio á interpretación mellor obra galega foi para o Demo de Carboeiro, interpretado pola Xove Banda de Valga. Entrégalle o premio Ovidio Rodeiro, delegado territorial da Xunta de Galicia na provincia da Coruña. Terceiro premio, 336 puntos. Banda Xuvenil da Escola de Música de Meaño. Entrega o premio Armando Morales, presidente da Federación de Bandas Populares de Galicia. Segundo premio, 350 puntos, Banda A Lira de Ribadavia. Vai entregar o premio Valentín García Gómez, que é o secretario xeral de Política Lingüística da Consellería de Educación, Cultura e Ordenación Universitaria. Primeiro premio, con 422 puntos.
Por unha parte, é a banda xuvenil que foi mellor puntuada. E, por outra parte, leva o primeiro premio Banda Xuvenil de Vilatuxe. No, vamos a primeiro. Pasamos a primeiro. Ai, no. Sí, primeiro. No, é verdad. É a segunda hora. Vamos a segunda. No, vamos a primeira sección. A primeira. Sí, primeira sección. Porque segunda vez que está no escenario. Entón, primeiro... Para acabar con eles. Claro. Perfecto. Primeira sección. Así como a anterior eran membros entre 51 e 70 membros. Xa me estou equivocando. O que vimos de entregar en este momento son as bandas que tiñan ata 50 membros. Pasamos agora á primeira sección. Bandas con máis de 70 membros. Actuaron esta tarde, as de máis cedo. En esta primeira sección, premio pola interpretación de temática galega para Sons e soños de Rábade, Begonte, Outeiro de Rei. Pola peza Lucus. Alguén que se decida a recoller. Iba a vir o alcalde de Rábade, pero adiantáronselle. Primeiro premio, 316 puntos. Banda de Música Cultural de Teo. Pois non era de música coral, era pola banda de música, pero está moi ben. Segundo premio, 292 puntos e medio para Sons e soños, Rábade, Begonte e Outeiro de Rei. Presidente da banda de Rábade, Begonte e Outeiro de Rei, 3 concellos da Terra Cha. Segunda sección, entre 51 e 70 componentes. Premio pola interpretación de temática galega para a agrupación musical da Limia. Agrupación musical da Limia. Que non son eu.
entrega o premio Jacobo Sutil nesta que é o director da Axencia Galega de Industrias Culturais. Segundo premio, 373 puntos, Banda de Música Municipal de Caldas de Reis. Primeiro premio. Non, quinta falta recoller este. Sí. Perfecto. Sí. Primeiro premio, 450 puntos. Ábrese o telón, Banda de Música de Sanxenxo. Bueno. Faltanos unhas palabriñas antes de escoitar o himno. Así que, en primeiro lugar, vai falar o máximo responsable de todo o conglomerado que aquí estamos vendo e disfrutando, que é Armando Morales, o presidente da Asociación da Federación de Bandas de Música Populares de Galicia. Boas noites a todos. Eu tiña pensado para hoxe, porque nunca se sabe cando é a última oportunidade de falar para todos vós, dar o discurso da miña vida, pero en realidade xa sei que non me vais a ir, entón tampouco me vou volver tolo. O que sí que vos garantizo que estas de Galicia son as bandas da miña vida. Non queda moito máis que dicir, aínda que me queden cousas atrás que esqueza hoxe importantes. O importante de verdade xa quedou aquí plasmado, con sonido, con imaxes, con vivencias. Desde logo requiren moitísimo esforzo. Xa foi citado aquí por Xulio Xiz que este esforzo non é só dos que se poñen o uniforme deste lado, sino de todos os que estades aí, os que quedaron na casa, os que apoian nas familias, nos equipos directivos. Voume desconcentrar ao ver pasar músicos que coñezo por aquí, pero non pasa nada. Parece que están prestando apoio. En calquera caso, esas persoas todas tan importantes para que fructifique
isto da música. Hoxe vin marchar a moitos rapaces que querían quedar a escoitar os premios, pero que tiñan exames mañá, dentro duns días. Esta etapa que vai nos últimos meses ata o día do certame é un pouco dura para todos os músicos, porque estes son rapaces normais que fan todo normal dos colexios, dos institutos, pero tamén fan música, fan deporte e tamén se divirten, claro. Entón non queda moito tempo, hai que saber distribuílo. Desde logo merecen a pena moito todos estes xóvenes que temos en Galicia, nas bandas, pero que están facendo algo especial comigo. Bueno, xa estou desconcentrado de todo, pero non vou a esquecer así de todo, porque vou mirar pola chuleta aquela para que saibades todos que todas as persoas que traballan aquí, dende azafatos, dende Miguel Novás, no equipo de son, facendo unha gran grabación para a Radio Galega, dende Pórtico, coa imaxe, dende Percusonic, persoas que se lles presupón que teñen que facer o seu traballo, porque é o seu traballo, pero poñen ese plus de emoción, de cariño. Vou vos pedir para todos eses traballadores un aplauso especial. Non vou dar dito nada, porque me vou perder por todos lados. Pero, bueno, para facer todo isto, que traballen persoas, que vaya adiante, fan falta as institucións. E as institucións, sabedes moi ben que é difícil a veces, pero a veces non é tan difícil cando atopamos con persoas como as que nos tocou vivir nestes últimos anos. Todos os anos, dende que, bueno, eu estou na directiva, e dende que é conselleiro Román Rodríguez, estivo aquí con todos nós nestes certames, vivindos, e dende antes de que se celebrasen. Hoxe non está porque está bastante lonxe de aquí, todo un océano por medio, pero quixese estar, e de feito é unha persoa que vai supoñer un impulso para as bandas, especialmente porque a iniciativa propia non vamos poder presumir na federación delo, está apostando polas bandas infantís, xuvenís, e xa bichedes, o primeiro efecto delo é que se abriu a porta a que entrasen bandas xuvenís con menos de 20 anos de idade, e nada menos que foron maioría na sección en que participaron, e nada menos que de 3 premios. Entón, algo de razón debe ter o conselleiro, que esta aposta paga moita pena. E vaise ver no futuro, cando nin siquiera nos lembremos del, nin... No futuro, Galicia vai dar moita música, porque hai moitos xóvenes impecables facendo a súa labor musical. Nada, dentro deses agradecementos, que, por certo, ia sustituílo o presidente da Xunta, non pudo ser ao final, pero constanos que o tentou de verdade, e probablemente estea o ano que ven. En calquera caso, non estando el, están Jacobo Sutil, unha persoa que fai fácil co seu equipo de goberno na Agadic, de traballo, perdón, no seu departamento, que as bandas teñamos moitas posibilidades. E, de feito, está traballando xa nuns próximos anos con innovacións importantes, que creo que vos van a gustar. E logo temos unha persoa representando a Xunta, ademais do delegado da provincia da Coruña, Rodeiro, pai de músico. Por certo, volvechedes a ganar, noraboa, Temos a unha persoa que ten un problema, o pobre, con isto das bandas de música, e é que el naceu, foi parido tamén como músico nunha banda de música, o seu ritmo marca os sons das bandas de música. E xa esquezo mil cousas que dicirvos, pero non vos vou a entreter máis. Pasovos con el, que si terá algo máis interesante que contarvos. Valentín García. Ben, moi boa tarde a todos e a todas por acompañarnos un ano máis neste certame onde as bandas de música deron o millor delas mesmas. Pouco importa en que posto se quede ou onde se estea. A ilusión destes rapaces e rapazas que lle proporcionamos entre todos. Xa se dixo aquí, empezando pola Federación de Bandas de Música, os alcaldes e concelleiros que nos acompañades, os deputados, Maribel e Carlos, que tamén estamos por aí, os presidentes das asociacións, os profesores, moi importante, e todos os que no día a día, porque é moi bonito vir ao Auditorio de Galicia,
este certame tan lucido, pero sabemos que no día a día hai que comprar instrumentos, hai que facer quilómetros, hai que leválos aos ensaios, hai que facer academias, hai que pasar horas e horas moitas veces agardando nos coches diante dos ensaios por eles a que saian tarde, verdade? Todo iso sabémolo o que algunha vez fomos músicos e levamos dentro de nós a ilusión e a formación das máis interesantes que se pode ter. Ser músico dunha banda é saber compartir, saber ser solidario, saber traballar en equipo, saber ter unha armonía interna, saber, en definitiva, ter moitísimos valores que se adquiren traballando e tocando nunha banda de música. É algo que se leva para toda a vida dentro. Estades lle dando aos vosos rapaces e aos vosas rapaces uns tesouro que ninguén nunca máis lle poderá quitar. Serán músicos ou non, tocarán no futuro ou non, pero saberán de onde saíron e onde foron. E o que é máis importante, saberán que na súa colectividade, na súa sociedade, na súa parroquia, no seu centro cultural, no seu conservatorio, houve unha ilusión que depositar neles para que leven con eles para sempre a música e o nome do lugar que representan, porque as bandas de música ainda teñen outra cousa, que sempre son dun sitio, sempre identifican un lugar, e, polo tanto, sempre se identificamos co máis valioso que temos, que é a nosa procedencia, a nosa identidade e o lugar de onde somos. Para eles e para elas que se están formando, pois que os axudades a apoialos, a leválos, a educalos, a ensinalos, que saibades que tedes todo o ánimo e toda a empatía que pode demostrar neste momento o Goberno e a Xunta de Galicia. Que saibades que estamos impulsando este tipo de festivais, como xa se dixo aquí, cos festivais novos da Cidade da Cultura para bandas infantís, e que nos teredes sempre detrás para, na medida das posibilidades, podervos apoiar. Sabemos de todo o esforzo que estades facendo, sabemos do importante que para a nosa xuventude é levar a súa banda e o seu nome sempre aí en riba, onde se leva o escudo da chaqueta, que é en riba do corazón. Nas longas horas de ensaio, nas longas horas de interpretación, son onde se miden estes momentos de emoción que hoxe acabamos de experimentar. O agradecemento á Federación, aos membros do xurado, a todos canto facedes posible este pequeno milagre que é congregarnos aquí unha vez ao ano. Como xa se dixo, no nome do noso conselleiro Román Rodríguez, que non pode estar aquí por atoparse en América, pero que está co ánimo posto neste certame, desexarvos nada máis que volver a vernos moi pronto neste certame ou noutros certames que polo país adiante temos, que os impulsedes, que os axudedes, que nunca ningún neno de Galicia inteira quede con gana de saber tocar un instrumento e de ter ese coñecemento inmenso que nos meten dentro as bandas de música e que virá para nós coa vida inteira. A todos os que facedes posible, que son os que están aquí e os que estades aí, transmitid este mensaxe alá onde vaiades. As bandas de música son das representacións máis ilusionantes, útiles, extensas e fabulosas que temos na nosa sociedade. Galicia hoxe é unha potencia en bandas de música. Así o entendemos dende a Xunta, dende a Axencia das Industrias Culturais, desde a GADIC e dende todos canto poñemos o noso grau de area, como digo, de todos que estades aí tamén sentados para poder facelo posible. Axudádeos e repetiremos. Haberá máis certames, haberá máis galardóns e, en definitiva, haberá cada vez unha Galicia máis ilusionada e máis culta que é o que está no ánimo de todos nós. Moitas grazas e que teñades un bo regreso ás vosas casas. Ten en conta 2018 duodécimo certame de bandas de música populares de Galicia. Imos pechar este acto e a maneira máis solenne de pechar un acto en Galicia é co himno galego que interpreta a banda de música de Sanxenxo dirixida por Javier Alonso Pérez.